A titular de Política Social, Fabiola García, foi recibida ás portas do centro pola presidenta de Ámbar, Milagros Rei, e o alcalde Manuel Ruiz. Era a primeira visita ás instalacións donde o seu nomeamento. Gracias a Fabiola por facernos esta visita, que levábamos un tempo esperando, pero que, non sabíamos e tiñamos o compromiso de Fabiola de que a iba a facer. Agradecerlle tamén que desde que está de concelleira pois xa nos facilitou varios trámites de plazas que tiñamos aí pendientes desde facía un tempo. Temos novas plazas de centro de día e novas plazas de centro ocupacional que son fundamentales para ter un servicio en condicións para as persoas con diversidade funcional na comarca do Barbanza. Estamos, eu creo, cunha asociación senlleira nunha comarca que tamén é senlleira na súa loita da sociedade civil a través do asociacionismo, pois en buscar oportunidades á xente con diversidade funcional, e Ámbar non só é a máis antigua, sino a máis representativa nun concello pois que pode presumir de ter casi 5 asociacións adicadas a traballar no mesmo sentido. Durante a súa visita, a conselleira destacou o papel de Ámbar na atención ás persoas con diversidade funcional, xa que, segundo ela, presta servizo a máis do 25% das persoas con distintas capacidades da comarca do Barbanza. A Asociación Ámbar percibiu da Xunta de Galicia no ano 2018 520.000 euros, 300.000 euros máis que hai 10 anos. Polo tanto, unha inversión que non somente serviu para consolidar todas as prazas existentes, senón tamén para crear 22 novas prazas nestos últimos 10 anos. 9 prazas novas neste ano 2018, 7 no centro ocupacional e 2 prazas novas no centro de día. A conselleira aludiu tamén ao papel de Ámbar en materia de sensibilización e concienciación do conxunto da sociedade para erradicar as dificultades cotiás coas que se atopan as persoas con algún tipo de discapacidade, contribuindo ademais coa posta en marcha de diferentes accións formativas á inclusión destas persoas no mercado laboral.